feira de Guitiriz temos unha parada chamada a Apócema da Poesía. O tema desta actividade é a inspiración, que os nosos visitantes atoparán despois de facer uns xogos físicos. Precisamos cordéis e pinzas para suxeitalos ás árbores e tarxetas cos conceptos inspiradores. A actividade faise nos arredores da escultura que homenaxea a poesía de Díaz Castro, concretamente o seu poema Esmeralda, que está na parte baixa do campo da feira. Para preparala, os guías teñen que colocar as 3 cordas de inspiración que estén en puntos diferentes, pero tampouco demasiado alonxados. Das cordas colgaránse as fichas de inspiración, combinando paisaxe, emocións e persoas. Hai 16 de cada e poden mesturarse nas cordas. O grupo recibímolo xunto á escultura de Esmeralda e facemos a introducción que ven no manual. Os guías podedes repartirvos o texto como vos conveña. O ideal é que un recibe e presente o lugar e o outro divide o grupo para o xogo. E cando é necesario dividilo? Se son máis de 12 persoas, con 12 ou menos poden facelo xuntos. Se os dividides, cada guía fará os xogos cun dos grupos, decidindo antes a que corda vai cada un. Podedes utilizar calquer xogo para dividilos en 2 grupos. No manual tedes unha proposta con mímica e as datas de nacemento, pero podedes usar outro. Se os visitantes son poucos e na planificación do roteiro decidiuse que os 2 grupos fixeran xuntos esta parada, a división xa a tedes. Os grupos serán os dos pasaportes. A actividade consiste en que partindo do punto de encontro, o grupo chegue todo xunto a cada corda seguindo unha pauta. Facendo unha ducha, xogando ao taxi e camiñando a cegas. Os 3 xogos están ben explicados no manual, pero aquí tamén vos los explicamos. A ducha consiste en facer un pasillo polo que van pasando un por un e recibindo unha ducha dos compañeiros, que estarán moi xuntos, como nun lavado de coche, e así vais avanzando. O taxi implica avanzar cara á corda con algún compañeiro en brazos. Todos camiñamos xuntos e cando alguén berra «Taxi!», o resto acude para levalo en volandas uns pasos. Cando o outro berra «Taxi!», deixan este compañeiro e todos acuden a levantar o outro. Camiñar a cegas consiste en facer un tren no que todos levan os ollos pechados menos o último da fila, que é o que guía. Este maquinista que vai no vagón de cola dáse indicacións con palmadas que pasan cara adiante moi rápido. Avanzar cun golpe, parar con 2 golpes, a dereita golpeando o ombro dereito e a esquerda golpeando o ombro esquerdo. Cando o grupo chega á corda, cada un colle unha inspiración e colga da camiseta. Poden ser de diferentes temas ou non. Se estamos cun grupo moi numeroso e non hai unha de cada para todos, poden compartir inspiracións. Ao rematar as 3 cordas, volvemos co noso grupo ao punto de partida para a conclusión. A conclusión é moi sinxela. Invitámolos a reflexionar sobre as súas inspiracións e escribir un haiku no seu pasaporte. Recordade que os haikus non teñen que rimar. Esta parada require de moita enerxía por parte dos guías e complicidade cos anfitrións para que todo o mundo xogue e participe. Ten que ser divertida e canto máis activa mellor, para que o contraste entre o xogo e o momento de sentarse a escribir sexa máis intenso.